A xornada do 14 de novembro, xoves, vai arrancar o bloque de xenética da mañá, vai arrancar cunha presentación, unha charla de Francisco Sánchez Madueño. Madueño é veterinario de formación, socio cos seus irmáns de Samavet, un equipo veterinario, máis nunha granxa, Vista Hermosa, e é coñecido tamén no sector, bastante coñecido por ser organizador, presidente do concurso Uxías Holstein. Ten pasión pola vaca e fai anos apasionouse polo tema da epigenética, o conta moi ben el. E deso vai falar. E de algúns aspectos prácticos co que modular esa influencia epigenética na expresión génica dos animales dunha explotación de vacún de leite.